O primeiro tramo do paseo entre Pontevedra e Marín estará rematado antes de que remate o ano, así o confirmou esta mañá o delegado do Goberno. Trátase duns 1.200 metros de paseo peonil que contará tamén cun carril bici. La senda peatonal con carril bici de 1.200 metros, que es una ejecución que, como habrán observado, está muy avanzada y que posiblemente esté finalizada a finales de este año. O segundo tramo é sen dúbida o máis complexo. Aquí instalarase unha pasarela metálica de 2,5 metros de anchura e 800 metros de longitude que pivotará sobre o mar. Estableceremos una pasarela metálica sobre el mar de 800 metros que pivotará en el propio mar. Esta es la parte más complicada. En este momento estamos estudiando el replanteo para buscar una solución adecuada y la que esperemos que se puedan cumplir los plazos establecidos en la adjudicación. Debido á complexidade deste segundo tramo, a pasarela non contará cun carril bici, polo menos de momento. Con estas obras darase resposta a unha das demandas históricas dos veciños de Pontevedra e Marín. Este paseo dá continuidade a un que chegaba hasta Mollabao e que permite, camiñar, non, e disfrutar dun espacio natural importantísimo como é a ría de Pontevedra e o río Lérez e que nos chega hasta a presa de Bora, co cual estamos a falar de máis de 15 kilómetros e contamos a conexión da pasarela peatonal existente agora hacia Marín, que é un luxo para todos os pontevedreses, non? E que ademais é necesario, unha para disfrutar dos nosos espacios naturales e outra para un tema fundamental que é moverse coa súa propia enerxía. Segundo informou o seu delegado do Goberno, o segundo tramo deste paseo estará rematado na primavera de 2021. As obras contarán cun orzamento de máis de 2 millóns de euros.